Dende o Grade Oroso, nenas e nenos, mestras e mestres, enviámosvos este agasallo para celebrar convosco o Día do Libro. Gústanos moito ler e escoitar historias. E sabemos que vos tedes moitísimas para contar. Por iso, quixemos facer algo pequeno pero cheo de cariño para que vos acompañe nos vosos momentos de lectura. Cada marcapáxinas leva un anaquiño de noso tempo, das nosas mans e do noso corazón. Cada vez que o usedes, lembrade que aquí hai nenas e nenos que pensan en vos con agarimo e tenrura. Recibide un abrazo grande, apretado e doce das nenas e nenos do Grade Oroso.